capitán desta radio fábrica de poetas. Un poema bonito e con todo comeza cun sorriso. Así abrín o programa por primeira vez. Hai 2 anos atrás os nosos compañeiros que agora están en terceiro de ESO. Hoxe comenzamos nós, o alumnado de primeiro de ESO de proxecto competencial, para levar a poesía, a música e a cultura a todos os recunchos de Guitirí. Estamos na Radio Fábrica de Poetas. Moi bo día a todos. Comenzamos cos poemas elexidos para os nosos colaboradores. Atenea, na sección de mascotas, vai nos recitar A miña vida acabou. A miña vida acabou. Poemas escritos por gatos de Francesco Marciulano. A miña vida acabou. Era só para ti. A nosa bromiña privada, para compartirnos unhas risas, unha simple bufonada. Pero ti, ese momento especial, dabache de subiche no arredo. Agora 40 millóns pensan que lado como un can doente. Así que magocho amargado, e te maldigo abertamente. É mellor que busques un bo abogado ou é un estupendo xente. Damos paso á sección de meteoroloxía, o tempo poético para a nosa veciñada, con Marcos e Leo. Sabedes que brilará o sol toda a semana. Sabedes que o xoves deixará caer unhas pingas de auga. Ahora dou paso a Leo, que visitará a Elena Villar Janeiro. Un día sol, das gatos esta tarde en ran reforme, me son reinet and everything drops their perfume. Agora as novas máis destacadas no Instituto e no Concello a cargo de Noticia 1 e Noticia 2. O alumnado do centro disfrutará de diversas actividades de Samhain con terroríficas sorpresas no centro, o mércores 30. O noso compañero de segundo da ESO, Aitor García Losada, gañou un premio en Algallando.gal coas súas compañeiras Lucía e Adriana, no equipo ALA. Nosa veciña Isabel aportou moita poesía a este traballo premiado, no que crearon un chaveiro coa torta de millo de Guitiriz. E despedímonos este programa coa alegría de dar os parabéns aos nosos veciños veteranos da vida que cumpren nestes días. Escoitad as miñas compañeiras, Paula e Lidia. Felicitamos a Juan Álvarez Ensede, que cumpliu o 5 de novembro e ten tipo un taller de recambio de rodas. E tamén a Aurora Fernández o 22 de novembro. Parabéns aos dous. Despedímonos ata outro martes e lembrade este fragmento do poeta, do noso poeta Xosé María Díaz Castro. Erva pequeñiña que no me dedo sorrís, o universo sería más pequeño.